Esta imaxe desatou a treboada política no Concello de Barro. É un grupo de persoas participando nunha pequena festa celebrada no interior da Capela das Dores, no lugar de Búa, na véspera de Noiteboa. Entre os asistentes atópase o secretario de Xuntos por Barro, José Suárez. Agora o PP pide a súa dimisión. Polo feito, non? Pola forma en que se fixeron as cousas, é unha persona que, bueno, baixo o seu punto de vista, o seu criterio, ele foi un pouco o impulsor de todo ese acto, aínda que di que trataron de facer unha encerrona. Porque, segundo a versión de Xuntos por Barro, a iniciativa partiu dos veciños e Suárez asistiu como un máis, con patacas e refrescos. Unha versión que non cren no PP baseándose nos testemunhos de varios veciños. Ademais, din, o cura non tiña coñecemento de nada. Os veciños nos comentaron, falouse desde o Partido Popular co párroco, o señor Don Luís, e el comentou que en ningún momento tiña conocimiento de que se iba a facer semejante festa, nin unha misa, como eles comentaron no seu momento. Porque, segundo Ruadas, iso foi o que lle comentaron á veciña que lles prestou a chave da capela, que querían organizar unha misa. Foron a xunto dela para dicirlle que querían realizar unha misa e que isto lle deixara, lle abrir a porta. Bueno, pues a señora, con toda a boa intención, seguramente, pois abriu a porta. Os populares critican o uso que se lle deu a un lugar de culto, van máis alá apuntando que realmente esa festa tiña intereses políticos da nova formación creada polos escindidos do PP. Algún comentario dos veciños, sí, porque falamos con algúns veciños, hai de todo. Hai xente que está a favor, hai xente que está en contra, bueno, hubo de todos os comentarios, para que che vou dicir máis? Os populares, ademais, pídenlle a Landín que se Suárez non marcha sexa el o que o force a renunciar á súa acta como concelleiro non adscrito. Canal Rías Baixas contactou con José Suárez para preguntarlle sobre o tema, pero declinou facer declaracións, remitíndose ao que poida dicir José Antonio Landín.